Moi boa tarde. O pasado mes de outubro, o Consello da Xunta aprobou o anteproxecto de Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias. Naquel momento xa saltaron as alarmas polo contido e a intención do mesmo. Unha lei de garantías que, por un lado, ven a outorgar rango de lei soamente a unha parte dos dereitos xa recoñecidos na legislación en vigor e, por outro, non introduce ningunha ampliación ou mellora na calidade dos mesmos. Estas alarmas volveron a saltar en días pasados ao entrar o anteproxecto no CES para a emisión de ditame. Alarma porque cuestións como os tempos máximos de espera ou a elección de profesionais e centro, elementos que vostedes consideran fundamentais na propaganda que fan desta lei de garantías, non aparecen recollidos con claridade, senón que se quedan en meras declaracións retóricas con unha regulación vaga e imprecisa que posterga a súa concreción en regulacións futuras. Alarma porque este anteproxecto ampara, baixo a promesa de facilitar ás persoas usuarias do sistema sanitario unha maior calidade na prestación e unha maior democratización, o que realmente é unha aposta por privatizar a sanidade, dando unha maior participación á sanidade privada. Esta Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias supón un paso máis na privatización da sanidade galega. E non é que o diga o BNG, senón que o propio CES no informe que emiteu a semana pasada di textualmente: o texto que se presenta a ditamen trae consigo un cambio cualitativo no actual modelo sanitario, impulsando un sistema mixto caracterizado por unha maior presenza da provisión privada. Digo o CES, señora conselleira, non o BNG. Fixa nesta lei de garantías un tempo máximo de acceso para operarse de 60 días ou de 45 para consultas externas ou diagnóstico e preguntámonos como teñen pensado acadar este obxectivo, señora conselleira, si todos sabemos que os tempos actuais de espera que vostedes facilitaron no mes de xullo son de 80,3 días, 10% por encima da media estatal, máis de 11.000 persoas están por encima deste obxectivo, 37.000 galegos e galegas agardando por unha operación, dos que casi 12.000 levan máis de 3 meses e máis de 1.000 levan máis dun ano, 37.000 pacientes esperando e a Xunta dinnos que van a reducir en 60 días. Saben que non poden acadar este obxectivo. Fano simplemente para ter unha coartada legal para poder aplicar a seguinte medida que vostedes introducen en esa lei de garantías no artigo 7, que se o paciente, textualmente, non tivera recibido unha oferta para ser atendido no tempo máximo establecido, terá dereito a acudir a un centro privado da súa elección ubicado no territorio da Comunidade Autónoma de Galiza e ser reembolsado de acordo coas tarifas que se establecen regulamentariamente. Fanno sabendo que non van cumplir os plazos para ter coartada legal e derivar os pacientes á sanidade privada, señora conselleira. Por eso lle preguntamos, diante desta situación, que opinión lle merece e se teñen pensado seguir adiante. Gracias, señora Prado. Resposta. Dende logo, para non ser nada, dedicaronlle bastante tempo á propaganda e ao autobombo desta cuestión, señora conselleira, e a verdade é que teñen entretido o CES e outros organismos en facer ditames cando non é nada, pois a verdade é que é un pouco escandaloso. Mire, o artigo 7, no apartado 4, lino antes, pero volvo a dicir, se o paciente non tiver recibido unha oferta para ser atendido no tempo máximo establecido, terá dereito a acudir a un centro privado da súa elección, ubicado no territorio tal, e ser reembolsado. E sabe o que di o Real Academia Galega a respecto de reembolsar? Devolver a alguén a cantidade de diñeiro que desembolsou. É dicir, que teñen que adiantar os cartos. Eso é o que puxeron vostedes no papel. Se o cambian, evidentemente, van ter o apoio do BNG para cambialo. Pero o que teñen neste momento vostedes posto no papel e publicitaron foi exactamente isto. E a realidade, señora conselleira, é que pretenden vender como unha norma dirixida, como dixen antes, a facilitar o sistema sanitario, unha maior calidade e unha maior democratización, cando en realidade este é un paso decidido hacia a privatización. O seu obxectivo é rematar con unha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade. É un paso máis. Detrás dos titulares e a propaganda está a letra pequena. Igual que estaba no robo das preferentes que lle vendían un prazo fixo con unha alta rentabilidade, cando o que estaban era estafándoos e o que estaban era dándolle liquidez aos bancos, ustedes pretenden exactamente o mismo, vender un produto fraudulento. Están intentando vender accesibilidade e democratización onde o único que hai é privatización. Até de agora, o doente podía demandar que se lle operara nun centro autorizado. Con esta proposta vai ser a propia Consellería a que incite e convide aos pacientes a ir á sanidade privada e a que a paguen. Co cal están facendo o que sempre pretenderon é derivar os pacientes ás especialidades
as actuacións máis ventaxosas para a sanidade pública e que se queden na privada as cuestións máis costosas. Esa é a auténtica obxectivo desta lei de garantías que vostedes si teñen presentado e, dende logo, está no seu recorrido legal. Intentar facelo, señora conselleira, cando... Gracias, señora Prado. Gracias, señora.